chegamos. E de verdad chegamos porque me costou moitísimo tempo conseguir chegar aquí. Estamos, por decir de alguna maneira, nun sitio bastante descoñecido da serra do Suído, conocido como Pozo Piñeiro ou Lagoa de Piñeiro de Areas. Bueno, eu creo que xa estades mirando algunhas imágenes, nin que decir ten de que isto é algo realmente espectacular. Eu había visto por Google Maps e por algunha foto, moi poucas tamén creo que hai na rede do sitio, pero non tiña ni idea da magnitud de como podía ser o sitio. E realmente é asombroso, por decir de alguma maneira, un pequeno océano no cume, no máis alto da Serra do Suído. Costou moitísimo chegar aquí, casi unha cousa de riesgo polas pistas que dan acceso ao sitio. E chegamos prácticamente co coche quero agradecerlle chegar aquí gracias á axuda de dúas persoas que me orientaron, que me dixeron que si era posible chegar por unha vía que menos imaginaba, que son Carmen da Graña e Mila, a que regenta a taberna da Graña lá no Suído. Vamos facer unhas fotos, espero que vos guste o sitio e xa vos iremos contando.